Ben, bos días de novo a todo o mundo. Benvidos a primeira das conferencias do programa destas xornadas sobre a industria discográfica en Galicia. Temos hoxe a sorte de contar con Alfonso Espiño, un intenso músico, multiinstrumentista e compositor que engade moito valor a estas xornadas tamén pola súa faceta como historiador, doutor cum laude en Historia da Arte na especialidade de Música pola Universidade de Santiago e pertencente ao Grupo de Investigación 2025 Música Galicia séculos XI ou XX. Alfonso recentemente engadiu ao corpus de documentación da música galega un volume moi interesante, poñendo en valor algo tan importante para todo o mundo e no noso escenario como é a música popular urbana que se facía en concreto no traballo que abordou Alfonso aquí en Santiago entre os anos 54 e os 78, deixando claro que hai unha historia recente da música que é moi interesante e que todos deberíamos ter en conta porque son os alicerces de moito que se fai hoxe en día. E hoxe temos aquí a Alfonso para falarnos como é a súa conferencia da industria musical na globalidade do disco, das plataformas digitais, para explicarnos, desde o seu enfoque como historiador, todos os procesos e os cambios que supuxo ese cambio de paradigma que foi pasar do analóxico ao digital e, como ben decía antes Ramón Pousa, os cambios nos hábitos de consumo, nos canles de distribución, en todos os xeitos en os que a música a un nivel máis ou menos profesional ou semiprofesional conseguiu os cambios que tivo que abordar para chegar de novo á xente, para manter o contacto e para que os propios creadores pudesen sacar adiante as súas creacións e facerlas chegar ao público. Sen moito máis, doulle paso a Alfonso. Moitas gracias a todos de novo por vir e a todos os que nos están escoitando a través da nosa canle de YouTube tamén. Graciñas. Moi bons días, moitísimas grazas por asistir a este acto. Moitas grazas tamén ao Consello da Cultura Galega por convidarme a falar deste tema tan interesante e tan un pouco esbaradizo, non? É un tema delicado, porque considero que estamos nun momento de inflexión que pode ser ideal tamén para intentar facer un reconto de algúns dos diferentes feitos históricos que coñecemos, que son do noso coñecemento, que están nas fontes documentais, sobre a industria discográfica galega. E digo que é un tema delicado porque versa ou xira un pouco en torno ao existencialismo, digamos, ao ser ou non ser, porque, como veremos, compre que conflúan unha serie de factores definitorios que non sempre se deron na nosa cronoloxía para definir ou decidir se temos ou tivemos en algún momento unha industria discográfica galega de seu propia. Entón, se queremos falar de industria musical en Galicia en xeral, antes de dirimir se somos ou non somos, poderíamos comezar por trasladarnos máis dun século atrás no tempo. Sería esta unha viaxe complexa, por suposto ligada ás condicións históricas deste país, que, por desgraza, sempre asociamos o atraso e a precariedade históricamente. Por outra parte, incluso sería arriscado falar dunha industria musical galega propia, senón até tempos moi recentes, quizáis menos dun par de décadas atrás. E ainda así, isto é
e así sempre existirán voces que neguen a súa existencia como tal, ou até hai pouco, até ben pouco, si estas voces negaban que existise unha industria musical galega. E outra dificultade engadida é que tradicionalmente a produción discográfica galega adeutou ser sempre escasa e escura durante o curso de moitas décadas. E aunque o panorama mellorou sensiblemente nos últimos anos, nesta paisaxe post-pandémica que vivimos agora mesmo, ofrece novos retos e incertidumes. Entón a pregunta sería, unha das preguntas principais, sería dende cando podemos falar dunha industria discográfica galega. E por comezar, de algún xeito, a mí gustaríame empezar a repasar algúns dos elementos, repasar lixeiramente aqueles elementos que conforman o que coñecemos en xeral como industria musical. Cales foron os seus actores no país en perspectiva e até o día de hoxe, intentando chegarnos ás relacións que manteñen entre eles estes factores ao longo do tempo e na actualidade para chegarnos ao estado da cuestión. Un momentiño que paso aquí página. Página. Perdón. Si é para pasar a página para o lado. Aí está. Vale. Graciñas. De acordo, vale. Sobre a industria musical, entón, en termos xerais, sería aquela que está formada por individuos e corporacións que obteñen ingresos escribindo cancións, vendendo grabacións e partituras das mesmas e organizando concertos, ademais das entidades e compañías que asisten, educan, representan e abastecen as persoas creadoras de contidos musicais. Digo persoas tamén porque últimamente pode que nun próximo futuro teñamos que falar tamén dos robots que mediante inteligencia artificial tomen parte da industria dun xeito relevante. Xa hai case robots compoñendo cancións, isto xa é un feito que metendo os datos necesarios pois xa fabrican melodías, armonías, todo tipo de ritmos e composicións. En primeiro lugar, pois teríamos estas composicións, as pezas musicais que son creadas polas autoras e autores, que adoitan seren gravadas en algún tipo de soporte físico ou digital para darles un uso comercial nalgúna clase de transacción xeralmente económica que permite que cheguen ao público. As persoas responsables dos procesos de grabación son os produtores e as produtoras. A música pode ser gravada, como a dixemos, en diferentes soportes que van dende os cilindros de cera de hai 140 anos ou 130 anos até o arquivo digital ou o streaming, pasando polos discos de pizarra, os vinilos, os CDs, as casetes e tantos outros formatos, o minidisc. Destas grabacións pódense obter royalties, ou sexa, xerar capital económico mediante a retransmisión radiofónica ou o fío musical, aunque a edición musical e a reproducción mecánica en CDs, discos de vinilo, soportes físicos vendibles, ou vídeos musicais, tons de chamada, arquivos MIDI, descargas, DVDs, videoxogos, xoguetes musicais, todo este tipo de soportes son os que reportan máis ingresos. A continuación teríamos a música en directo, que involucra as figuras das promotoras, agencias de representación, artistas, salas de concertos e persoal de son e luminotecnia, entre outras. Outro tema sería a representación e management de artistas na que confluen outras figuras tales como managers, abogados especializados, que igual pensade en cantas coñecedes, quizáis un sector que pode ser interesante ver como se vai desarrollando na actualidade, e a parte destes abogadas ou abogados tamén o persoal administrativo. Como último
nivel da cadea, pois teríamos tamén o consumidor e consumidora destes produtos musicais e as tendas, se xan físicas ou virtuais, que lles achegan este produto. Na actualidade temos que falar tamén de modelos de negocio emerxentes, xa que todos os factores mencionados até agora tenden a mesturarse, concentrándose todo o proceso dende a creación ata a entrega ao consumidor, pasando pola grabación, promoción, management, etc., nunha soa persoa ou artista que pode levar a cabo todas as funcións mencionadas dende un ordenador ou incluso dende un teléfono móvil. E, por outra parte, nos últimos tempos estamos experimentando a escalada das plataformas digitais como iTunes ou Spotify, que son o modelo de negocio vixente xunto coas descargas. Ben, agora seguimos a retrotraernos uns cantos anos para atrás, xa que en termos xerais, a historia da música gravada comeza coa invención do fonógrafo do estadounidense Edison en 1877, aparello que axiña chega a Galicia a través da prensa, en primeiro lugar, aunque institucións como a Universidade de Santiago adquirirán unidades en cuestión de poucos anos. Tamén a prensa, e ademais tamén grazas a estudos como, por exemplo, o equipo de Xaime Fandiño, sabemos que se realizaron registros sonoros de temas galegos en Galicia, gravados en cilindros de cera que datan de 1893 aproximadamente. Mais o fonógrafo sería superado polo gramófono de Emil Berliner poucos anos despois, que permitía a fabricación de copias en masa dun xeito máis barato e máis sinxelo que o fonógrafo. Entón, de aquí o éxito deste novo aparello, que utilizaba discos planos de goma laca, no que se impresionaba un suco por amplitude lateral. Entón vai ter máis éxito este gramófono máis que o fonógrafo. Entón, como utiliza discos, aquí sí podemos empezar a falar de industria discográfica, literalmente. Entón sería industria fonográfica. Ben, en decembro de 1903 aparece no Diario de Pontevedra este anuncio que vedes aquí, que fala dunha máquina parlante da firma Gramophone, que era unha casa que comercializaba este aparello no continente mediante a denominada Compañía Francesa do Gramophone, Compagnie Française du Gramophone, que xa naquel momento tiña corresponsais en Coruña, Ferrol, Pontevedra, Lugo e Vigo, ademais de outras 21 cidades españolas. Ten unha lista aí debaixo, que se poden ver todas as corresponsais españolas de Gramophone. En cuestión dun ano, o editor e fotógrafo coruñés Pedro Ferrer, que publicaba entón a serie de fotopostais Portfolio Galicia, decidiu complementar esta obra do portfolio con sons gravados. Entón, decidiu contactar con esta finalidade tanto coa agrupación Pontevedresa Aires da Terra, que temos aquí, como cos executivos da compañía Gramophone. No principio, Gramophone solicitou que tanto o grupo como a Ferrer se trasladasen a París para facer estes rexistros. Pero as xestións de Pedro Ferrer conseguiron que tanto os enxeñeiros como o coro se trasladasen a Coruña para facer esta grabación nunha especie de estudio móvil primitivo, que esta furgoneta é unha foto un pouco así de pouca calidade, pero se vos fixades ten aquí o logotipo do can, este famoso da voz do seu amo, que está co morro orientado á bucina do gramófono. É unha furgoneta da compañía do Gramófono que se desplazou a Coruña para facer esta grabación hacia 1904. Entón, estes discos resultantes están considerados os primeiros discos da historia da música galega e, por tanto, Pedro Ferrer sería o primeiro produtor discográfico.
Vamos vendo xa algúns dos elementos da industria musical que van aparecendo en Galicia. Outra particularidade que tiña este Pedro Ferrer é que mantiña exclusiva do portfolio, el tiña as vendas exclusivas en América, do portfolio, e esta exclusiva estendeuna tamén a comercialización dos discos que gravou de Aires da Terra para vendelos ali en América, no Novo Mundo. Estes son algúns dos discos que se gravaron. Xa en abril de 1905, o Almacén de Música de Sánchez Puga, situado na rúa viguesa de Velázquez Moreno, número 6, anunciaba no noticiero de Vigo que tiña a disposición dos seus clientes unha serie de discos gallegos para gramófono. Está aí o anuncio, que incluían as pezas Alalá, Muiñeira, Canto de Nadal, Danza de Espadas, Alborada, Solo de Gaita, Fandango Gallego, Meus Amores, Os Teus Ollos e outras. Entón, están aí os anuncios tanto de Sánchez Puga en Vigo como da papelería de Ferrer en Coruña, que era a que vendía gramófonos e discos tamén en Coruña, ademais do portfolio famoso. 15 anos despois, atendendo a novas do xornal, neste caso del norte de Galicia, se relata unha historia moi similar á de Pedro Ferrer, con Aires da Terra, destacándose en xaneiro de 1920 a realización de recentes rexistros sonoros do corro Cántigas da Terra de Coruña. En este caso, a agrupación foi gravada polo cultísimo ingeniero don Joaquín Rabasa, representante de la Casa Odeón, que foi expresamente a La Coruña con os aparatos necesarios para hacer as impresiones. Básicamente, é o mesmo sistema que 15 anos atrás, non se aprecia ninguna novidade significativa, a pesar de mediar 3 lustros entre as dúas novas enxeñeiros e compañías foráneas, a Códea de Galicia para impresionar música dun grupo do país. Vamos, que seguimos en ter os medios técnicos para os registros sonoros e moito menos dunha casa grabadora autóctona que comercializase a nosa música, razóns polas que se entende tamén que a xente de Odeón aproveitase a viaxe para realizar máis grabacións e xa, de paso que viñan aquí, para gravar o tenor Ferrolán Area, que registrou varias obras en galego. Este sería o correspondente a Cántigas da Terra. Ben, tema aparte merece a distribución e venda transatlántica nesta época, nos anos 20. Como xa vimos no caso de Pedro Ferrer, que ostentaba en exclusiva as grabacións de Aires da Terra para gramófono en América, pois case 2 décadas máis tarde desta exclusiva de Pedro Ferrer, Isidro González presentaba a Casa Venus na Habana, en Cuba, onde vendía prendas, perfumes, artigos de regalo, discos e fonógrafos. En 1923 insertou un anuncio, por primeira vez, aínda que este anuncio continuou bastantes anos, no Eco de Galicia, revista ilustrada e información de la colonia gallega en Cuba, anunciou que disponía de música galega, concretamente do magnífico disco Meus Amores, cantado por la notable artista Emilia Benito. E tamén menciona o artigo os rebuscadores de música galega, xa había coleccionistas daquela, de discos de música galega en América, en Cuba en concreto, indicio de que naquel tempo e lugar existía certa demanda deste produto, o que se lles indicaba que o comercio tamén recibiría próximamente unha remesa de discos galegos co obxecto de poñelos a venda. E, como comentaba antes, a Casa Venus seguiu anunciando no Eco de Galicia o seu surtido de discos gallegos até 1931, o que é dicir que estivo despachando copias de música galega polo menos durante case unha década na Habana, o que nos parece un indicador de que esta parte da industria, en concreto, a distribución discográfica en certos lugares, funcionaba ben nas colonias. Mentres tanto, en Galicia, Odeón seguía grabando discos cos que satisfacer as demandas dos seus clientes, como acredita esta nota del Ideal Gallego, que cita o Orfeón coruñés El Eco nun local social para efectuar os ensaios
pertinentes en setembro de 1928. Se cítase ao coro para ensaiar porque vai vir a compañía a gravalos. Tamén isto nos revela que seguíase a carecer de instalacións especializadas para este tipo de actividades musicais. Pola súa parte, un equipo da compañía Columbia desplazábase a Ourense meses despois co obxecto de registrar impresións para discos do coro de Ruada no Teatro Principal Ourensán, onde tamén gravaron pezas coas gaitas e a zanfona de Santalices e Sánchez, segundo informaba El Pueblo Gallego. Con estas accións imos vendo como se normaliza esta forma de proceder, que aínda é bastante precaria e sen recursos propios. Indica que seguía existindo certo mercado para os discos galegos para gramófono. E, como a colofón a esta etapa, gostaríame mencionar un par de anécdotas representativas da popularidade do gramófono. Un par de anécdotas que poden ser un pouco así chocantes, digamos, non? Ben, nas festas de Ribadeo de xullo de 1934, as festas do Apóstolo, estamos falando de 1934, 24 e 25 de xullo, celebrouse unha especie de sesión disc-jockey no campo. Eles mencionan aquí, a las 12 en el campo podrá ser oído na selección de discos, que é a actual Praza España, onde está a Torre dos Moreno, e na que se escoitou unha selección de discos galegos. E eu recoñezo ignorar se esta era unha práctica habitual en Galicia por este tempo, pero a mí particularmente non me deixa de sorprender gratamente, digamos. Tamén podría semellar un intento de integración do feito discográfico na vida cotiá da sociedade, aproveitando un momento de gran afluencia de público como son estas festas de verán, non? Pois unha sesión de disc-jockey na praza, en medio das festas de verán, pois ali non sei como farían, pois unha demostración, pois poñendo discos, ali como se fai agora, como se facía até hai pouco, como facíamos DJs, cos discos de vinilo, pero bueno. A dondeneta do 1934. Habería que preguntarle a Carlos Crespo que lle parece isto. Esta outra anécdota parece incluso máis curiosa aínda, porque é algo bastante surreal, digamos, non? En maio de 1938, en plena guerra civil, un alférez do bando nacional solicitaba axuda ao xornal El Pueblo Gallego, escribe unha carta ao director, pedindo que se lle enviase unha gaita ou, no seu defecto, un gramófono con discos galegos para distraerse en las horas de descanso e calmar así las añoranzas de la dulce tierra ausente. Esta anécdota, a min, é bastante paradóxica, non? Un pouco xulguen vostedes un soldado do exército franquista sublevado que loita, cito textualmente, exponiendo su vida por la santa causa España, pero que escribe solicitando del patriotismo de sus paisanos una gaita, un gramófono con discos gallegos. Vamos, parece increíble, pero de todos modos sería un indicador tamén da popularidade do aparato e da vixencia da produción discográfica galega nese momento. Por lo menos até ese momento en que xa cambia todo o panorama no Estado español. En grosumo, a industria fonográfica en Galicia, hasta aquí, tería esa primeira relativamente breve fase do fonógrafo, que daría paso ao gramófono, podendo xa entón falar de industria discográfica, aunque coas seguintes características. Temos agrupacións galegas, os temas son galegos, as partituras, as cancións son galegas, a temática, algúns dos produtores son galegos, pero, por outra parte, non existen casas gravadoras, medios técnicos, nin infraestructuras en Galicia para realizar os rexistros. Teñen que vir de fora os enxeñeiros co equipamento axeitado. Tamén existe un comercio discográfico ultramarino que se nutre das demandas da poboación emigrante, sobre todo, en América, que persistirá durante anos. Dentro da carestía que supoñía a adquisición
destes aparellos, a música galega en gramófono pois gozou dunha relativa popularidade, quizáis máis na emigración, insistimos, que era a propia Galicia, a xulgar polos artigos de prensa consultados. Ben, pasando xa a fase do franquismo, nos anos da dictadura hai que salientar como feito destacable a aparición do disco do vinilo nos seus formatos de 7 polgadas, que inclúe o extended play, con 2 temas por cara, e o sinxelo con a canción en cada lado, ademais do long play de maior duración e 12 polgadas de diámetro. Este novo formato deixa obsoleto o gramófono e segue a ser un obxecto de consumo prohibitivo para a maioría dunha poboación que adoece da falta de satisfacción das necesidades básicas en moitos dos casos. De feito, o disco de vinilo e os pick-ups, como este da fotografía, eran artigos de luxo que estaban moi lonxe do alcance da poboación xeral. E sen entrar en detalles das penurias da España dos anos 40 e 50, pois a industria discográfica galega, por chamar de alguma maneira, pois creemos que presentou poucos avances con respecto ás décadas anteriores e acaso un retroceso incluso real e importante derivado das consabidas restriccións do réxime dictatorial ao que estaba sometido o país. No contexto dunha nación destruída culturalmente, resultan de axuda relativa publicacións enlleiras bastante pouco habituais, como é o caso deste Anuario Artístico Musical de España, que compilou en 1950 Fernando Araque. Porque isto sería o catálogo máis completo da época do que dispoñemos acerca do que ainda tampouco se denominaba industria musical, posto que nel podes acceder a toda a información disponible, compilada, referente a todo tipo de temas, a centros educativos musicais, afinadores de pianos, axencias artísticas, arranxistas, casas de discos, casas de música, críticos musicais, bandas de música, orquestras de jazz, editoriais musicais, fábricas de discos, sindicatos, todo con direccións as que podían escribir toda a xente que estivese interesada nestes temas. A información está ordenada por provincias, revelando a existencia de, como non podía ser de outro modo, innumerables agrupacións musicais en Galicia, así como de compositores, salas de baile e centros educativos, atendendo a elementos estreitamente ligados á industria discográfica. Atopamos, tomando, por exemplo, a provincia da Coruña, unha axencia artística, 5 casas vendedoras de discos e 4 editoriais musicais. Pero das 4 fábricas de discos que había na península, 2 estaban en Barcelona, unha era de La Voz de Suame e outra era de Columbia, e había outras 2 de Columbia, unha en Guipúzcoa e outra en Madrid. O sea, fábricas de discos, había 4 en todo o Estado español en 1951. Por suposto, aínda non existían os estudos de grabación, chegarían pouco despois, así que as nosas figuras seguen a verse obrigadas a desplazarse ás grandes cidades españolas para registrar a súa música en fonograma. Como sería o caso de Manolo Mirás, que era un compostelán que xa deixara discos grabados na emigración en América Latina durante os anos 50 e que comezou unha vasta discografía en Europa dende o seu domicilio da Rúa Nova, aquí ao lado, a principios dos anos 60, aquí en Santiago de Compostela. El foi creador do selo Mirmans, grazas a isto pode considerarse como un precursor da edición independiente en Galicia, no Estado español tamén. Estamos falando dos anos 60-61, máis ou menos. Non publicando un disco nin 2, senón que ten dúcias de referencias nos 3 formatos vinílicos con música propia e tamén editou a artistas que hoxe levan moitas décadas esquecidas.
A marxe do caso especial, porque é unha rareza, do mestre Mirás, os artistas comerciais galegos dos anos 60, tipo os españoles, os Tamara, Andrés do Barro, e tal, pois seguían dependendo dos estudios de grabación, casas discográficas, produtores e incluso representantes de fora de Galicia, porque aquí había representantes, pero o centralismo mandaba e había que ter representación nas grandes cidades. A parte deste feito, un fito importante sería o nacemento de Voces Ceibes, que conseguiron editar unha non desdeñable cantidade de discos, pero tampouco se libraron de ter que editalos en un sello foráneo, neste caso o catalán Edixa, baixo o subselo Xistral, que sería o nome co que aparecían estes discos editados de Voces Ceibes. Edixa tamén editou discos de outros artistas galegos, coa etiqueta Galaxia, por exemplo, os discos de Guillermo ou os de María e Xavier. Pero, mentres tanto, dende as páxinas de La Noche, o xornal vespertino compostelán, cronistas e intelectuais como a Ben Xosé, Xosé Ramón Sánchez Osea ou Manuel Roldán, pois habitualmente publicaban queixas no xornal acusando a escaseza de discos galegos nas tendas, a vez que sinalaban a ainda perenne demanda destes artefactos dende a emigración, ainda que daba ese remanente de emigración pedindo discos galegos. Xa nos anos 70, a pesar de que Andrés do Barro tivo varios números estes números puderon servir de axuda para concienciar a unha serie de artistas, alén da canción protesta galega, mas a industria autóctona seguía sendo inexistente. Aquí temos unha imaxe do anuario artístico, este sería a guía artístico musical de España, que sería unha especie de actualización do anuario que vimos nos anos 50 e publicoulo precisamente un músico pontevedrés, que foi José González Castiñeira. Nesta actualización do anuario artístico musical está distribuído exactamente igual co anterior, pero xa observamos un incremento significativo de editoriais galegas, editoriais musicais. Por exemplo, pasan das 4 que había na provincia da Coruña, pois no 71 xa hai 14 editoriais musicais na provincia da Coruña, mentres que hai 11 na de Pontevedra e 2 en Ourense. Segue sin haber estudos de grabación, nen discográficas propiamente ditas en Galicia. Pero o avance verdadeiro vaise producir no final da década, cando abrollen as primeiras produtoras ou selos aínda subsidiarios galegos, poden ser subsidiarios dependentes das casas discográficas nodriza españolas. Por exemplo, esta Xeira, que sería subsidiaria de Moviplay, que se estreou con Suso Bamonde e a Roda en 1977, Limoeiro, que sería un subselo de Dial Discos, a española Dial Discos, empezou a publicar contos infantís en galego en 1979, ou a produtora Abrente de Nolito Pereira, que impulsaría os discos de, entre outros, NHU ou Emilio Cao, sempre dependendo de Novola Zafiro, da compañía española. Ao mesmo tempo, xurde unha nova xeración de críticos musicais xa na transición que, asinando como colectivo galego de nova crítica, reivindican en xaneiro de 1978 máis apoio á música popular galega, a creación dunha casa discográfica propia, a liberdade de creación e a fidelidade ao noso povo. Eles escriben unha carta ás páxinas ao xornal Pueblo Gallego, reivindicando todos estes factores. Pareceme algo bastante significativo, que haxa unha nova crítica, algo que me parece moi necesario incluso a día de hoxe. Xa parte destas súplicas, parte delas, que
non todas, serían atendidas co nacemento de Ruada en 1979, que se considera a primeira discográfica galega de SEO. Ainda que tivo unha moi breve andaina que, polo menos, fixo que se abrisen as portas a grupos como Milladoiro ou Doa, tiña como premisa Ruada normalizar a produción discográfica en Galicia. Entre as causas da súa creba en 1983 estaba a carencia, unha vez máis, duns estudios de grabación propios, circunstancia que seguía obrigando aos grupos a realizar estes servizos fora, elevando uns custos de produción que logo non se correspondían coas vendas dos discos. E entón, isto propiciou a desaparición de Ruada. Imos co tema dos estudios de grabación, que non chegarían até os anos 80. Tras algúns experimentos caseiros, estudios móviles, entre aspas, digamos, estudios móviles ou de campaña, como os Cítola, de Xosé Manuel Tasende, que tamén Cítola actuaba tamén como produtora, pois chegarían os primeiros estudos de grabación profesional en Galicia. Estes Cítola gravarían de xeito precario agrupacións como a Bar, Metro ou Clunia, consistían nun equipo bastante precario que se movía ao estilo do equipo da compañía Gramophone que vimos moitísimas décadas antes, pero algo xa que argallamos nós aquí, ou argallou este Xosé Manuel Tasende, para poder gravar a estes grupos, chegarían, despois destes experimentos, os primeiros estudos de grabación profesional en Galicia. Ainda que, como a feito ineludible, nos 80 tamén queda para a historia a eclosión da movida viguesa, que ademais de exercer de cortina de fondo para grupos como a Siniestro Total ou Golpes Bajos, tivo en Viviano Morón un referente da industria cultural que pasou de ser músico reivindicativo a xestor da hostelería nocturna coa discoteca Kremlin, produtor musical discográfico e tamén de grandes eventos, andados os anos. E tamén en Vigo, onde a mediados da década dos 80 fúndanse os estudios Plantasónica. Por fin son os primeiros estudos de grabación profesional, máis ou menos ao mesmo tempo que se montan os estudios Sitar en Pontevedra, ou tamén máis ou menos á vez que se inaugura a Radio Televisión de Galicia. Estamos falando de 1985. A Radio Televisión de Galicia contaba con instalacións de tipo profesional para rexistro de audio. Xa en 1988 xurde en Lugo, da man de Eloi Caldeiro, a produtora Sons Galiza, que ademais conta con estudios propios. Vemos como vai confluindo xa, por fin, todos os elementos, productoras, representación, uns estudos, por fin, de grabación, os selos discográficos. Pois en este selo que falamos de Sons Galiza van gravar a maior parte dos grupos folk galegos, como Álvaro Nalubre, Xocaloma, Na Lúa, Tarani, Suxía, Braz, ademais de outros grupos galegos de pop e rock. Outra particularidade de Sons Galiza é que tiña xa ligazóns con outras compañías españolas, xa que formaba parte do colectivo estatal Indie, chamado así, que estaba integrado por varias discográficas e se dedicaba a promoción e venda de produtos que ofertaban estas casas. Pasamos os anos 90 e xa temos de todo, non? Temos grupos, representantes, asencias produtoras, selos discográficos, estudios e todos os componentes do que se podería denominar industria ao fin. Pois vai ser nos anos 90 cando todos estes elementos confluan de alguma maneira para que a música galega chegue a unha certa emancipación ou maioría de idade. Como fenómenos máis salientables, na primeira metade da década está o espazo da Televisión de Galicia, Xabarín Club, que forneceu de música en galego a unha xeración de cativos e non tan cativos por medio de videoclips e discos compactos. Esta experiencia sinalou
o poder da televisión para a difusión musical e tamén a importancia de comezar a educar musicalmente as crianzas. Algo que tamén considero personalmente que se retrocedeu un pouco na actualidade, non? O poder da televisión, hai que seguir reivindicando espazos televisivos de educación para cativas e non para tan cativas. E tamén unha radio galega que sexa realista e acorde coa realidade de tantos grupos e artistas galegas que non escoitan a súa música nunha radio que se chama Galega, sobre todo na Radio Galega Música. Isto é unha apreciación persoal, pero que penso que temos unha carencia nese sentido a día de hoxe. Pois grupos que saían habitualmente, volvendo aos 90, no Xamarín, eran os Diplomáticos de Monte Alto, os Heredeiros da Cruz, que foron os abandeirados da Revolución Bravú, que cimentaron sons e actitudes de canteira, formaron un pouco esta canteira para o futuro do rock do país. Ainda que a grande revelación, o grande momento da música galega bebeu da man do celtismo comandado por Carlos Núñez e conseguiu todo aquelo que se lle negara a calquera artista anterior. Recoñecemento internacional, millóns de discos vendidos, prestixiosos premios e popularidade mundial. Aínda que sempre hai reaccións contrarias, había un sector contrario ao que se chamou a febre irlandiña, ademais do parcial que non completo apoio institucional, foron as causas de que cesase este ascenso do celtismo musical. Entón, o século XXI comeza coa música galega entre o boom e o blues, que son palabras textuais que mencionou nun atinado o meu suízo titular de Manuel Beceiro para La Voz de Galicia, xa que por unha banda tiñamos a Berrogueto, a Susana Seivane, Carlos Núñez, triunfando no Festival Celtic Connexions de Glasgow, ou por outra banda o álbum Auga de Maio de Milladoiro estaba facendo moito ruido nos círculos célticos norteamericanos, ou tamén, por exemplo, o Códice Calixtino do Coro Ultreia fora escollido o mellor disco de música antiga de 1999 para a revista especializada Goldberg. Aunque, preguntadas ao respecto, as tres grandes produtoras galegas do momento, Nordesía, Clave Records e Cormorán, negaban a existencia dunha industria musical e reclamaban unha maior implicación institucional. As queixas xiraban en torno ao disco, que non estaba considerado un obxecto de consumo cultural. Tamén xiraba en torno ás axudas para a infraestructura ou tamén o desaproveitamento da situación positiva da música que se vivira en Galicia nos últimos 5 anos. Tamén se achacaba aos artistas a falta de concienciación, unión e vertebración cunha palabra, minifundismo. Entón, outros perigos que comezaban a despuntar en 2001 para a industria galega e para a industria en xeral eran a piratería e tamén, según estas produtoras cuestionadas, o clientelismo político. A final de 2002 celebráronse en Santiago as Xornadas Músicas en Fronteiras, que contaron con produtoras galegas e portuguesas. Vamos a atender tamén un pouco de pontes con o país veciño, e tamén onde se volveron a reclamar o apoio dos poderes públicos e a elaboración de censos, estudios estatísticos concretos para poder analizar a situación do sector. Falábamos antes que o que carecemos até este momento é de datos, sobre todo para facernos unha composición de lugar. Ben, o portal cultura.org desta casa, do Consello da Cultura Galega, que leva funcionando dende o ano 2000, publicando reportaxes sobre temas que afectan a sociedade e a cultura deste país. En 2002, preguntaban a Rodrigo Romaní, a Xoel López e a Berrogueto sobre as bonanzas das descargas digitais e o sistema peer-to-peer, indicando que o futuro da industria pasa pola rede e que o actual sistema discográfico precisa dunha transformación. Empezamos a cambiar o paradigma xa no século XXI. Estos son novas que saen nesta antoloxía xornalística do Consello.
Outra destas novas era que 4 discográficas galegas, Clave Records, Zoma, Sons Galiza e Documio, uniran as súas forzas en 2006 para formar Agáfono, a Asociación Galega de Fonografistas. Sería outro relativo a avance. Unha das maiores preocupacións destas discográficas con respecto á venda de discos era a escaseza dun mercado para este produto. Xa acusaban, tiñamos productoras, pero dicían que non existía realmente un mercado para ese producto. Pouco a pouco van xurdindo outras iniciativas como a Lonxa Cultural, que está centrada no eido da distribución ou a promoción, que busca a colocación internacional e a visibilidade do disco galego en lugares como a Bretaña ou Xapón, aunque sen descuidar puntos pequenos de venda como Sarria ou Carballo. En xaneiro de 2007, a Xunta de Galicia, por fin, as institucións tamén se implican, un pouquiño, presenta a marca Galicia Antunes, creada para potenciar este mercado musical galego. Debido a estas queixas de que non existe este mercado, a Xunta intenta implicarse para facilitar a distribución discográfica ou fomentar a realización de concertos. Este mesmo ano, varios empresarios do sector da música en directo crean a AGEM, que é a Asociación Galega de Empresas Musicais, co obxecto de acadar a profesionalización no sector e dotalo dunha única voz ante a administración. Tamén, en 2007, chegan, por fin, os primeiros análises de datos acerca da industria galega. Marcos Lorenzo, como director, e Fátima Braña, como investigadora, asiran un primeiro mapa aproximativo do sector, centrando a atención naquelas actividades empresariais que nuclean a produción musical con maior impacto social, sexa música popular gravada e tamén ao vivo. Realizaron mostras a partir dun cuestionario a 45 artistas profesionais. Moitos responderon, unha vez máis, negando a existencia dunha industria musical galega, en 2007, lembremos. Por fin, Marcos Lorenzo e Fátima Braña, nesta publicación, analizan un montón de aspectos, tanto da formación das bandas, dos músicos, das músicas, o nivel de profesionalización, como venden os discos, onde os gravan, a quen encomendan as labores de produción e de management. Aquí hai un dato, por exemplo, relativo á edición de discos desta mostra que eles fixeron, porque houve xente tamén que non chegou a contestar. Pois, por exemplo, autoeditaban un 42,2% das artistas galegas, un 24,4% editaba nunha compañía independiente galega, un 40%, hai datos que se solapan, que non dan as porcentaxes, porque as mostras, explica moi ben Marcos Lorenzo, atenden a diferentes criterios. Pero unha compañía independiente de fora de Galicia editaba un 40% dos discos e só un 11% os editaba unha compañía multinacional. Outra das conclusións que tiraban era que para contratar os servizos relativos á fase final da cadea de valor na música gravada, ou seja, a distribución e a máis a venda de discos, eran contratados externamente, mentre que as fases intermedias no que atinxía a música de vivo, ou seja, a edición, a produción, a manalleo, a contratación e xestión de concertos, se facía dunha forma autoxestionada. Cito textualmente, a tendencia é que os músicos que se dirixan ás empresas xa o fagan con máster das grabacións, no máster rematado, e cada vez máis elos da cadea de valor son executados directamente polos propios artistas en detrimento de funcións que antes desempeñaban en exclusiva as empresas. Ademais, a contorna xeral semella favorable para este proceso de sustitución, xa que a crise do formato CD e o auxe das novas tecnoloxías digitais está a propiciar unha democratización dos procesos productivos e das canles de difusión tamén.
A distribución gratuita de música é un reclamo publicitario para os concertos e é o único lugar onde moitos grupos logran vender os seus discos. Así, o espazo de celebración dos concertos irá relegando a tenda do espacio físico como centro comercial por excelencia. E o músico tendeiro conseguirá, deste modo, achegarse ao espectador cliente. Esta é a tendencia nos últimos anos, xa que a industria musical transformouse de xeito vertixinoso en cuestión de moi pouco tempo. Dende a revolución de Napster e os sistemas de intercambio de arquivos digitais, facendo dos formatos físicos algo cada vez máis irrelevante. O intento máis efectivo de combatir a piratería online foi a creación de iTunes Music Store por parte de Apple Computers en 2003, que foi o precedente dos novos modelos de negocio legal de distribución e venda de música como Spotify e toda a multitude de competidoras. Así o indicaba Patrick Wistrom, da Queensland University of Technology de Brisbane, Australia, quen tamén sinala que o mercado discográfico en conxunto perdeu máis do 50% das súas vendas dende o momento álxido en 1999. E xa recentemente, nos tempos da actualidade, o coronavirus non fixo máis que acelerar todos os procesos de digitalización en todos os eidos da sociedade, así como os hábitos de consumo. Inevitablemente a pandemia afectou globalmente e de igual maneira neste sentido. Hoxe en día as producións musicais galegas, con raras excepcións, son lanzadas directamente ás plataformas no mercado digital, acompañadas habitualmente de cada seu videoclip. Xa se producen os lanzamentos deste tipo, quedando o vinilo e a cinta de casete, que tamén hai, relegadas a un circuito residual destinado a nostálxicas e coleccionistas. O CD tamén resiste a duras penas, pero a tendencia é esta digitalización, este streaming, descargas no seu caso. Pero, bueno, por a tarde creo que imos ter bastante representación das discográficas galegas, que seguramente nos van manter ao tanto da último minuto das novidades de como está o sector e cales son os plans de futuro que teñen o detalle para a industria discográfica contemporánea actual. E para rematar, imos facer dúas pinceladas así moi breves sobre unhas investigacións que fixeron recentemente un par de portais de páxinas web sobre as artistas galegas máis escoitadas en Spotify. Por exemplo, segundo a web de regalamusica.es, en xaneiro de 2022 o top 5 era o seguinte. Non sei se se lee. Vendes, vino dos atrás. Vale, pois se non ampliar un pouquinho. Non sei se así pode dar mellor. Vale, no número 1 estaría Senserra con 913.201 ointes e 90.488 seguidores. A canción con máis reproduccións ten 16.681.145. Vale, no segundo posto Luz Casal, no terceiro Andrés Suárez, tendes aí, isto vai por número de ointes, seguidores e canción con máis reproduccións. Número 4, Jorge Zeta, e número 5, Xoel López. Estos son datos de xaneiro de 2022. E despois, tan só hai 3 días, é moi recente, me pasei, isto sería o top 5 de 20. 20, como se chama, 20 na rede. María Yáñez fixo esta autotop que está... O suplemento cultural de Praza. Efectivamente, o suplemento cultural de Praza fixo un top 20 de
oíntes mensuais, xa son datos distintos, se publicaron hai nada. E queda desta maneira o top 5 con Marta Sánchez no posto número 1, o número 2 Julio Iglesias, o 3 Amistades Peligrosas, 4 Andrés Suárez e Sen Senra, que é o único que repite do top anterior. E nada, así de curiosidade, sen ánimo de liada máis, pois isto sería un pouco a visión que intentei facer un pouco dende o século XIX até hoxe con respecto ao que temos e o que non temos ou que non teñamos na industria musical galega. Moitas grazas por a atención e quedades con o seguinte ponente. Moitas grazas e parabéns, Alfonso. Foi un percorrido apaixoante por os cambios, as chegadas dos formatos, os hábitos de uso, as cousas que foches amosando os pequenos detalles e os grandes tamén, que en moitos casos, pois, algúns son totalmente actuales, incluso. Poderíamos ver que hai certos comportamentos cíclicos a medida que tamén van cambiando os formatos, hai diferentes cousas, bueno, deches hai moitos puntos clave que eu creo que todos podemos ter en conta. Bueno, ainda temos algúns minutos, entón non sei se alguén desde o público quere facer algunha pregunta ou intervención sobre a conferencia de Alfonso. Ali hai outra, sí. Un momentiño que che dan un micro. Aí tes. Ben, moitas grazas, Alfonso, por esta panorámica da MOA. Eu teño unhas preguntas históricas. Sí. Cando falas, creo que dixeches en 1903, que empezan os gramófonos a venderse e que había responsables en Coruña, Ferrol, Pontevedra e Vigo. Eu quería saber se tiña algunha relación cos almacéns de música, e máis en concreto cas sucursais de Canuto Berea, se non era Canuto Berea, era Eduardo Puche, familia de Canuto Berea. Esa era unha cousa, non? Se estaba relacionado con estes almacéns de música, eran estes almacéns de música ou eran outros. Falas de Sánchez Puga, que en realidade aparece en Vigo cando se vai Gauss pai primeiro a América e despois a Asturias. E a outra cousa que teño curiosidade é por saber se en Galicia fixéronse discos instantáneos na primeira mitade do século XX ou este tipo de discos, que era un tipo de streaming para radios, non se chegaron a realizar. Se sabes algo disto. Pois mira, con respecto ao de Sánchez Puga, descoñezo se estaba relacionado con Pedro Ferrer, me decías, coa... Cos almacenes de Canuto Berea. Sei que estaban situados na Rúa Real, todos, é o único que te podo dicir, porque non realicei unha investigación super profunda acerca deste personaxe, pero tanto podería ser como non, veciños de rúa eran, pero non te podo dicir moito máis. E despois, con respecto a se realizaron grabacións de campo, ou seja, instantáneas no mesmo lugar con gramófono, sería moi posible porque realmente o que permitía este aparello era realizar as impresións in situ e facer as copias in situ. Ao igual, o fonógrafo ainda con un xeito máis depurado, pero tamén descoñezo, ou polo menos non atopei ninguna referencia nese sentido. Non te estou dando moitísima información, Monse, pero é simple. O bo que temos tamén é que eu fixen así unha especie de bo raso, no que tamén, para min, se xeraron un montón de cuestións e de preguntas e de portas que se poden abrir aínda e se poden explorar. O que obteño é tamén novos campos de investigación que podemos desenvolver no futuro. Que xa existían,
Canuto Berea vendía, a tenda de Canuto Berea, vendía gramófonos dentro dos almacéns de música con unha cousa máis, e probablemente a través das sucursais que tiña ao longo de toda Galicia, pois fora unha vía tamén de distribución e de venta de... Sí, había que ver a relación que había entre Canuto Berea ou quen foi o primeiro en traer o gramófono e os demais comerciantes. E penso que tamén é un bo tema de estudio. Gracias. Gracias. Bueno, pois xa chegamos un pouquinho á pausa. Convidos a todos, emplazos a seguinte conferencia de Fernando Fernández Rego sobre a historia da música gravada en Galicia, horizontes e perspectivas. Estou seguro que vai ser tremendamente interesante porque Fernando é unha das persoas tamén que realizou nos últimos años un traballo colosal sobre este tema e estou seguro que nos vai a dar moitas claves e moita información tremendamente interesante. Gracias por oír, por asistir e por as preguntas.